Hola, hola. Ola, boas. Viñamos falarvos un pouquiño sobre a improvisación no mundo, porque isto que acabades de ver aquí, a Rejeifa, que estaba con Josiño e con Lupe, en realidade é unha cousa compartida por moitísimas outras persoas alrededor do mundo por distintas comunidades. Entón, imos facer unha pequena viaxe polos distintos tipos de improvisación que hai na nosa mesma lingua, na nosa lingua irmá, a través da lusofonía, e tamén un pouco por distintos países de América Latina, onde se fan cousas moi parecidas. Sí, comezamos nos sitios onde se fala portugués, sabedes que galego e portugués é a mesma lingua, entón imos comezar por aí, porque ao final é unha lingua que nos permite o galego comunicarnos con unhas 200 millóns de persoas no mundo, entón pois, é importante empezar por aí, non? Pero eu antes de nada vouche dar unha cousa, porque o importante sempre é dicir quen somos, non? Estaría ben. Que di entón? Olaia da Prica, é isto que? É a miña carta de presentación. Eu teño unha carta de presentación, unha tarxeta, como cando vas ao dentista, che dá. En plan rejeifeira, non? Ola, eu son Olaia da Sí, Prica. a ver, eu isto viño a Lupe, unha vez, ensinoume Lupe, dou unha tarxeta, e poñía Lupe Blanco, rejeifeira, e dixen, está unha maravilla, entón eu fixeno tamén. E pon a Olaia da Prica, porque normalmente cando rejeifamos adoptamos un nome como un pseudónimo que é o noso nome de rejeifeira, non? Eu chamo-me Olaia Liñares, pero escollín Olaia da Prica porque ese é o nome da miña casa, eu son da Casa da Prica, entón eu poderíame presentar e podería dicir eu veño vos de Negreira, eu unha terra moi bonita, o meu nome é Olaia e son da Casa da Prica. E ti és da Casa da Prica e eu estou nesta madeira, xa que ti empezaches, presentome son Rabela. Vale, vexo que pillaches. Eu xa case me pillei. Estudo de improvisación, nunca sabes. Eu son máis de cantar que do da tarxeta, pero moloume que flipas a idea. Vou empezar a facelo. Pois díxome Lupe que iso que lle veu facer á xente en Portugal. Porque, por exemplo, no Alto Miño é unha zona onde se regueifa moito. Ali non lle chaman regueifar, chamanlle cantar só desafío ou tamén desgarradas, pero é tamén unha improvisación oral e en verso. Ali acompáñano de concertinas, que son así como unha tipoloxía de... Como acordeón. Sí, un acordeón así. Algo así. E, bueno, nós temos ido ali a regueifar, coñecemos, estamos moi en contacto porque ao final estamos moi cerca, moi pertiño. Ali, por certo, acaban de poñer en marcha un proxecto moi importante que se chama De repente a xente canta. Perdón, de repente canta a xente, porque senón non estou dicindo con rima, non? De repente canta a xente. Pois está guai, xusto coñecín outro día este señor que, bueno, cousas da vida que me veu falar deste proxecto, e a verdade é que pinta moi ben, todo o que sexa facer que a improvisación medre, pois pa diante. E xa que estamos no Alto Miño, é curioso, porque na lusofonía hai un montón de distintas formas de improvisación en todas as illas nas que falan portugués. Entón, vou empezar eu falando de Madeira, onde o tipo de improvisación chamase despique. Ali acompáñanse como dun instrumento de corda pequeniño, así moi semellante, din que como un antepasado do ukelele, que se chama brajiña, pero non destas, da de tocar. E nada, tamén, igual que se fixeron moitos encontros entre a xente do Alto Miño, tamén se fixeron encontros con xente de Madeira, con rapazada daqui da Galiza e xente de Madeira. Bueno, dixeron, eu non estiven, non me convidaron aínda. A min tampouco non me levaron, que tamén aproveito para dicir que me gusta viaxar, porque ao mellor pensan que non nos gusta. Está ben dicilo, non? Hai que dicilo. Vale, pois, mira, xa que falaches de Madeira, imos seguir polas illas, pero vouche dar outro presente, porque hoxe veño así moi xenerosa. Porque isto de regueifar está claro que é algo divertido. Sí, pon, ten un gancho así un pouco complicado, pero vai dando. Para min deixei o fácil, non sabes? Quen parte reparte leva a mellor parte. Pois, isto da regueifa parece algo así, parece non é algo divertido, regueifamos para divertirnos, non? Para divertirnos todas, porque aí é onde entran os coidados. A diversión existe cando se divirte todo o mundo, senón non é diversión, senón se cadra é agresión. Total. Pero... A que lle podemos dar resposta coa regueifa, por certo. Efectivamente. Mira, eu non teño xeito para poñerlle isto, pero vou poñelo aquí. Mira, se non ten xeito, ti búscallo. Bueno. Improvisa. Ben, pois, por que traio estas gravatas de lazo? Porque, aínda que a improvisación é algo que facemos para divertirnos, noutra illa onde se fala portugués, que é a illa das Azores, tómano moi en serio, porque esta xente, para improvisar, vístese con gravata, con traxe, é dicir, que o toman moi en serio. Son moi bons cantores, e, ademais, teñen unha cousa moi curiosa, que utilizan instrumentos de corda, como guitarras ou outros instrumentos
tradicionais. Díxome Manolo, que eu iso non o vin, porque xa sabes que a nós de viaxe non nos levan, que poñen como uns espelliños na guitarra para, mentre están tocando, estánse vendo, non? Como tan elegantes, teñen aí un espello para verse. Eu a verdade que vin esta xente improvisar en directo e é certo que van... Claramente eu non veño con esta elegancia. Está claro que se nace, está claro que se nace. Vou puñer a dúas. Pois é certo que eu mirei a esta xente improvisar e iban, pero como se fosen a sair de fin de ano, de verdade. Ademais, tocan así como con unha compostura que están dicindo un montón de bromas e non sabes moi ben por onde te van sair porque están cunha seriedade como se estiveran cantando pois na igrexa ou algo así. Porque creo que tamén ten moita relación con iso, non? Como que está como moi relacionado co... Sí, é medio camiño entre o divino, humano, religioso, profano, case empezo a rapear. Despois, creo que despois vamos rapear un pouco. Pois pasamos directamente entón a Cabo Verde, onde hai outra forma de improvisación, xa vedes que hai como moitísimas, e esta chamase finazón. A finazón está moi relacionada coa batuque, non sei se algunha vez vestes unha batucada? Sí, así como con moitos tambores, instrumentos de percusión. Sí, por exemplo, nas marchas feministas hai un montón de batuques organizados e é curioso que o batuque máis importante de Cabo Verde está na Galiza, está en Burela e é un batuque que se chama Batuco Tabanca. Batuco Tabanca son unhas mulleres de caboverdianas que se organizaron ali, fan o seu grupo, montaron o seu grupo en Burela e moven facendo actuacións por todas partes. Esa é a improvisación tradicional dali. Que curioso. Bueno, sí, iba a dicir, pero... Funciona ben o vídeo, está ben. Nós non o estamos vendo, pero está ben. Sí, ves, é que estaba mirando pel porque agora cruzamos o Atlántico, xa que estamos aí nunha illa no medio. Imos ao Brasil, porque tamén estamos moi conectadas co Brasil, que case é un continente en si mesmo, non? Estamos moi relacionadas en xeral co continente americano, bueno, sobre todo con América do Sur, América Latina. No Brasil, pois, obviamente, tamén improvisan, sobre todo na zona do noroeste, é algo moi popular a improvisación. Ali no Brasil chamanlle o repente é, pois iso, a improvisación, non? E tamén lle chaman cantoría. Acompáñano da viola, que é un instrumento tradicional, e tamén do pandeiro. Cando acompañan do pandeiro, chamanlle, que o teño aquí anotado, coco de embolada, que me parece unha palabra preciosa, coco de embolada. É un nome moi guai. E é moi curioso, porque a diferencia entre a cantoría e o coco da embolada é como que a cantoría como tema entre trovadores e xoslares, non? Que os trovadores ian máis os castelos, é como unha cousa un pouco máis de alta cultura, mentres que o coco da embolada, pois o mellor é unha xente pois que vai improvisar ao metro, que vai, pois como os cantares de reis, pois polas casas ou pedindo, teñen como esa división. Fálabos de trovadores, de xograres, non sabe que a literatura medieval dá en terceiro de eso. Pero, bueno, así xa vos imos abrindo o camiño. Vale, pois mira, isto foi un spoiler. Quería che dicir, aparte dos spoilers, que o Brasil é un continente case en si mesmo, non? Pero en xeral, en toda a América Latina, nós temos moitas conexións. Nós somos un pobo emigrante, e así como durante moito tempo marchamos polo mundo adiante, pois agora tamén acollemos a xente de todo o mundo. E Milladoiro, neste sentido, o Milladoiro pode ser un exemplo moi bo, non? Porque aquí tedes persoas de nacionalidades moi diversas, tamén moita xente da América Latina. E temos, pois, moitas conexións. Por exemplo, lembraste do tema este de México? Sí. En México, unha das formas tradicionais que hai ali estamos vendo aí, que en Yucatán o que se fan son bombas. E é curioso, porque nós aquí na Galiza, unha das formas de improvisación, porque ademais de estar a regueifa, hai outros xéneros distintos, e unha delas son as bombas, que son propias de Manzaneda. Concretamente, en Mormentelos e en Castiñeiras é onde se improvisa este subxénero. Mira, vouche dicir unha cousa. Traes outro regalo para min? Non traio máis agasallos, pero traioche unha ilusión. Que acontece aquí na Galiza o 17 de maio? Vos o 17 de maio erguedesvos pola mañá e ides ao instituto? Ides ao instituto o 17 de maio? Vai vos tocar este ano ir e xa a ver... O 17 de maio vos levantadevos pola mañá, vestidevos tal e dis, vou ao instituto, que hoxe é un día normal. O 17 de maio. Moi ben, aí estamos. Teñen vergonza. Sí.
O 17 de maio é o Día das Letras Galegas, é un día de festa, un día festivo, feriado, non? Pois mirade, na Argentina, o 23 de xullo tamén é un día de festa, un día festivo. Pero sabedes que celebran ali? O Día do Payador, que é algo así como se aquí celebrásemos o Día do Regueifeiro ou o Día da Regueifa. Que sorte, non? Eu quero que haxe un Día da Regueifa. Cantos máis festivos, mellor que non teño que traballar. Pois molaba moitísimo. Pois ali na Argentina a improvisación ten tanta importancia, os payadores e payadoras, que como se coñecen ali as persoas que improvisan, que incluso se instaurou un día festivo dedicado a iso. E isto é porque o 23 de xullo de fai moito tempo, no 1884, houve dous payadores moi míticos que se enfrontaron entre eles, que tiveron unha improvisación así como moi sonada, non? Entón, escolleuse ese día como o día feriado. Vou vos dicir o nome dos payadores, porque xa que son importantes. Juan Nava e Gabino Ezeiza. Moi ben. Enfrontáronse. Como é ter chuleta, que sempre sabemos todo cando temos chuleta. Pois sí, pois pasando de Argentina, vamos ir para Colombia. En Colombia hai unha forma de improvisar a que lle chaman paisa, ou tamén lle chaman trova antioqueña, que se fai pois, na zona de Antioquía. E é unha cousa, en realidade, moi parecido o que vistes agora aquí con Josiño e con Lupe. Hai un combate, un pouco ese punto de batalla, pero con todo o tempo botándose chistes entre eles. E tamén pois, moi competitiva. E isto era propio das zonas rurais, pero levárono para as cidades, para Medellín, principalmente. Pois, saltando de Colombia, imos a Venezuela, xa o penúltimo destino que imos percorrer. E ali teñen o que chaman a danza do galerón, concretamente, os galeronistas son os que practican a danza do galerón, concretamente nun sitio que se chama a Illa de Margarita. Estiven así pescudando información, e vin que ali, como aquí, pois tamén existen certames de improvisación, pois como é o propio en Reguéifate, non? E como curiosidade, atopei o nome dun neno que con só 3 anos que case non sabemos falar, pois gañou un destes certames de improvisación. Chámanlle, como non, o príncipe do galerón, seu nome é Jesús Martínez, pero con 3 aniños, o príncipe do galerón. É que me encantaría disto, non vin vídeo e molaríame moitísimo, seguro que hai algún vídeo por aí para ver este rapaz improvisar. Sí, a verdade é que non busquei. Bueno, e para rematar xa, o último destino que imos tocar de América Latina ten que ser Cuba, que é como o destino onde a improvisación é tan importante que ata fixeron unha cátedra de improvisación. Ali hai un home que se chama Alexis Díaz Pimienta, que divulga por todo o mundo o tema da oralidade, coñecido especialmente por levar a décima, que é unha forma de composición, pois aquí temos as coplas, ali usan a décima, pois que levaron iso ata a universidade. Está por aí Lupe rindo porque coñeceu a Díaz Pimienta, que é un home maravilloso. É que non hai como viaxar, que te leven por aí e coñecer xente. Creo que non está dicindo que xa. Que xa, bueno, pois xa está. Que quere seguir. Pois nada, moitas grazas.